chicos, que chegamos tarde monte. Hoxe vamos a falar sobre a PDI deste ano, que é botarse ao monte. O prazo para visitar o PDI será entre o 9 e o 13 de xuño. Esperámosvos. Falaremosvos do que atoparedes no monte do PDI, pois animais, árbores, fantasía, botámonos ao monte, arte no monte, Exploradores e exploradoras, animais baixo terra, as formigas, os super 4 elementos da natureza, reciclando papel no monte, orientación e máis de construindo no monte. Este ano facemos o PDI aquí no monte debido ao COVID, porque é mellor estar aquí no aire libre que nunha clase encerrado. Esperámosvos dende o 9 ao 13 de xuño no Monte da Toxa no noso PDI Botarse ao Monte. Un saúdo de Alex e Anxo e de Nora e Aldara. Esperámosvos!